Deixamos o que acontece en Bayona, hoxe estamos a 29 de febreiro, un día diferente, que non sempre acontece, poderíamos dicir un día así como raro, non? Precisamente por iso se escolleu o derradeiro día deste mes, sexa 28 ou 29, para conmemorar o Día Mundial das Enfermidades Raras, as que hoxe nos queremos achegar desde esta revista. Facémolo da man de Isabel Botana. Que tal? Moi bons días, Isabel. Bos días. Responsable da área social da Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas, e de Pilar Grande. Que tal, Pilar? Bos días. Bos días. Delegada de Galicia da Asociación de Síndrome de Phelan-McDermid, que padece ademais o seu fillo. É así, non, Pilar? Sí. Bueno, comezo por Isabel, un ano máis. Isabel, hoxe, no acto que xa tivestes onte, insistimos na importancia de visibilizar, non, estas enfermidades, que é un dos obxectivos principais. Sí, a visibilización e a sensibilización entre a cidadanía en xeral, entre os profesionais sociosanitarios, a administración pública, políticos, é moi importante, que se coñezan as necesidades, as dificultades, e tamén os retos conseguidos, que nestes últimos anos tamén foron uns pouquiños. Tamén é importante sabelo, sí. non? Hoxe un día importante para vos, porque onte tamén, porque boa parte da sociedade mira para os casos destas enfermidades raras, pero isto debería estenderse o resto do ano, non? Está moi ben unha data como a hoxe, pero debería facerse extensible a todo o resto do ano, non? Sí, a ver, hai que coller un día, de feito, este día señalado como mes un pouco raro, pero, sí que hai que traballar día a día, non? E, de feito, nos desde a Federación así o facemos con diferentes campañas ao longo do ano, non? E colaborando sempre con todos os ámbitos que onte nos acompañaron no acto principal da conmemoración do Día Mundial deste ano ali no hospital, non? Ámbito sanitario, ámbito sociosanitario, político, empresarial, deportivo, artístico, cultural, pacientes, asociacións de pacientes. Todo é necesario para todo necesario, hai un equipo que é necesario para remar todos xuntos para a mellora das enfermidades raras. Na mesma dirección. Tamén consideramos importante, como xa fixemos o ano pasado, ter unha experiencia directa para chegarnos un pouquiño á realidade de todas estas persoas, que parecen poucas, pero son moitas, que viven estas enfermidades raras de preto. Pilar, contame cal é o caso do teu neno. Pois Aldán ten a síndrome de Phelan-McDermid, el ten 4 anos e medio. O diagnóstico chegou cando tiña un aniño. Este síndrome caracterízase porque ten un retraso global do desenvolvemento, ten rasgos autistas e, ademais, teñen un problema na comunicación. A maioría dos afectados non falan. Non había ningún antecedente da tua familia? Non, este no 98% dos casos é de novo. Aparece no momento que o espermatozoide entra no óvulo, desaparece a información xenética e xa está. E, ademais, non é unha enfermedade que se detecte en ninguna proba durante o embarazo, como adoita pasar con outras enfermedades tamén raras, non? Non se detectou, de feito, fixemos a proba e non había nada, parecía que todo estaba ben, e, de feito, el naceu cun problema de riles, pero non sabíamos, pensábamos que só había que operar os riles e xa estaba. E para que nos fagamos unha idea, Pilar, cantos nenos hai en Galicia, xa non digo no mundo, en España, cantos nenos hai en Galicia que teñan esta enfermidade? Uns 5 diagnosticados. 5 diagnosticados. Claro, os casos sen diagnosticar son moitos máis. Claro, digo que creo que é importante dicir isto porque, claro, investigar para buscar un tratamento para unha enfermidade que lle afecta a 5 nenos é moito máis difícil, supoño, que para unha enfermidade que lle afecta a moitas persoas, non, Isabel? Sí, de feito, unha das características principais destas enfermidades, considérase unha enfermidade rara a prevalencia que este por debaixo de 5 cada 10.000 habitantes e ultra raras 2 de cada 10.000 habitantes. E é moi difícil investigar para todas elas. Eso, digamos, é un dos cabalos de batalla que tedes aí vos, que non por ser tan poucos casos hai que esquecerse deles, ni moito menos. De feito, que queremos facer incidencia na importancia do número, non? Que moitas veces asociase as enfermidades raras a que afectan a moi pouquiñas persoas, pero se as tomamos todas no seu conxuntas, que tendo en conta que hai máis de 7.000 enfermidades, 200.000 galegos afectados,
3 millóns en España, pois, bueno, é un número xa importante Home, que para... son máis de 7.000 que estén catalogadas polo momento, claro, Sí. é unha cifra... Sí, porque é o que dicía Pilar, moitos considerable. casos están todavía sin diagnosticar ou sin identificar, non? Precisamente o seu diagnóstico, Pilar, é unha tamén unhas eivas as que vostedes que enfrontar, porque é difícil dar cun diagnóstico deste tipo, non? Claro. Hai unha peregrinación, supoño, unha peregrinaxe por moitos especialistas, moitos médicos, ata dar realmente coa enfermidade en sí. Claro, é que a única maneira de diagnosticar a síndrome de Phelan-McDermid é cunha proba xenética moi específica do microarray, entón, porque moitos afectados son moi diferentes, teñen características moi diferentes, entón, só facendo esta proba xenética podese conseguir a diagnose. Claro, todo que hai diante Isabel, tendo traballo con pacientes tan diferentes, de doenzas totalmente distintas, que non teñen nada que ver entre sí, como, non sei, como vos aglutinades para ofrecerlle un servizo común a todos eles? Porque as necesidades, inda que parece moitas veces increíble, son moitas veces, o sea, na maioría Moitas veces son comuns. Sí que é verdade que as enfermidades raras ao afectar en calquera etapa da vida dunha persoa, hai diferencias, non? Si é un neno, si é un xoven, si é un adulto, un maior. Pero sí que as necesidades afectan nas áreas da vida da persoa, non? Pois no ámbito social, no ámbito educativo, económico, laboral, non require só unha resposta sanitaria. E nos desde FEGREC intentamos dar esa resposta integral, sobre todo a información, que é moi importante, porque hai unha barreira aí na información. Existe aínda, sí? Sí, moitas veces o que é acceso a un especialista, unha derivación a un CESUR, unha segunda opinión, os dereitos, non? Os dereitos os que teñen as persoas que padecen unha enfermidade rara. Claro, que nós tamén dicimos que non estamos concienciados como sociedade, pero ti falabas entre os profesionais sanitarios que tampouco moitas veces teñen en conta estas enfermidades, non? Sí, moitas veces, hai unha falta de coñecemento. Claro. Sí, é verdade que cada vez hai máis coordinación entre os profesionais sociosanitarios e as asociacións de pacientes que lle facemos, chegar as necesidades, non, e as demandas, e cada vez contan na administración pública con nós para a toma de decisións no que ten que ver coa inclusión educativa, laboral, no que sanitaria. Pilar, supoño que a vosa vida e o día a día con Aldán é o que vos dá forzas para seguir loitando cada día, non? Claro, as pouquiñas cousas que imos conseguindo, vamos a terapia a FEGREC tamén, os pequenos logros que conseguimos son unha festa, tanto na familia como nas terapeutas, e valóranse moitísimo máis. Supoño que esa é non sei, a actitude que hai que ter neste momento, non? Máis ser un fillo. Claro, quedarse coas cousas boas, cos sorrisos, cos momentos de conseguir cousas, hai que quedarse con eso, sí. Bueno, pois moitísimas grazas as dúas de verdade por estar aquí e nos poñemos ese grande área que podemos para visibilizar estas enfermidades raras. Moitas grazas. Gracias a vos.